Rianxo acolleu esta fin de semana a primeira andaina organizada pola Cruz Vermella de Boiro. Preto de 200 persoas participaron nunha xornada marcada pola calor e o bo ambiente. A calor non impediu que arredor de 200 persoas participasen esta fin de semana na primeira andaina da Cruz Vermella de Boiro celebrada en Rianxo. A actividade contou con 2 percorridos de 5 e 10 kilómetros con varios puntos de habituallamento para refrescarse durante o traxecto. As rutas percorreron algúns dos lugares máis coñecidos da vila, combinando zonas de costa e espazos naturais. Dende a organización destacan a alta participación nesta primeira edición e agradeceron a colaboración do Concello, do voluntariado e do comercio local. Temos un balance bastante positivo da andaina, unha iniciativa que levamos a cabo co obxectivo de recaudar fondos polo sorteo do ouro que temos no mes de julio. E, bueno, temos que agradecer sobre todo a presenza de casi 200 personas que nos acompañaron ese día. Bueno, agradecer, por suposto, a colaboración do Concello de Rianxo. Estuvo con nós o alcalde Julián Bustelo, estuvo tamén a concellala de Servicios Sociais e o concellal de Deportes, que fixeron a andaina con nós tamén. Despois tamén agradecer ao comercio local de Rianxo, que nos donou varios regalos que sorteamos despois da andaina. E, bueno, a afluencia, xa che digo, foi... Bueno, contábamos con algo máis, pero a verdade é que, bueno, tampouco é para queixarse, non? Sobre 200 personas estuvo bastante ben. A boa resposta dos participantes deixa aberta a porta a futuras edicións desta andaina solidaria en Rianxo. Aseguran que queren seguir fortalecendo lazos e aumentando a presenza en dito municipio. A Asamblea Local de Boiro de Cruz Vermella traballa tamén en Rianxo, traballa en colaboración co Concello e cos Servicios Sociais. E, bueno, quixemos este ano darlle un pouquiño de protagonismo a Rianxo, porque certamente o noso traballo vinculábase máis ben sobre todo Boiro. Entonces, bueno, queremos ter máis presenza en Rianxo. Temos moi boa relación, xa che digo, co Concelleira de Servicios Sociais, co alcalde, co Concello en xeral. E, bueno, pretendemos que a Cruz Vermella este máis presente en Rianxo, porque tamén sabemos que hai moita xente que nos necesita e, bueno, queremos estar aí presente con eles tamén. Dende a Cruz Vermella aseguran que xa están traballando en futuras actividades. Ahora vamos a ter, o seguinte, vámoslo ter aquí en Boiro, despois xa o anunciaremos no seu momento. Bueno, en Rianxo tamén traballando co Concello, xa che digo, en varios proxectos, e tamén, por suposto, en Boiro. Temos presencia cos sectores vulnerables máis necesitados e que a xente que máis nos necesita, e, bueno, aí estamos traballando como sempre.